veño aquí a explicarvos solo por que estou aquí. E estou aquí porque estou farta, estou cansa, estou agotada. Levo 5 anos pelexando con institucións para cousas increíblemente pequenas e non atopo solución. Temos ao noso lado veciños con necesidades moi básicas, comer, e necesidades de axuda, maiores que están solos e só están recibindo a axuda de os veciños, que vamos ali e botamos unha mano. E é algo que teño ao lado da miña casa, non estou falando de nada extraño. Mentras iso pasa, aquí se gastan 300.000 euros en reformar o Axuntamento, en reformar, en limpar. E alucino, a nadie lle importa. E non sei para que teñen que gastar 300.000 euros no Axuntamento, a non ser que para que sexa que na próxima foto, cando teñen que salir outra vez pola ventana, o decorado sea mellor. Eu sei que dito así pode sonar hasta gracioso, pero a mí me parece tristísimo.